Exército. Ola, parroquia, benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que teñen pisos en alugueiro que non permiten animais. Para vos vai este programa. E como xa podedes intuir polo tema, imos a falar da bichería doméstica que vive con nós. Poderíamos a mellor estendernos ao rural, pero non, vámonos a concentrar exactamente pois iso, nos animais que viven en pisos, casas, e que ao final levan, bueno, son animais urbanitas, como quen di. Para falar diso, eu son Carlos Vieito, estou, como cada semana, moi ben acompañado de expertos e expertas na materia. Xubi! Ei! Temos con nós outra semana máis a Pauliña. Antes de que digas algo, eso que é en plan destinado para a xente de alquiler, de aluguer e todo eso, hai unha lei agora, cambiou. Sí, ui, pero igualmente ten razón. Te queren joder, Sí. Sí. Te meten aí con... Non deixan nenos incluso ás veces, que eso é literalmente en contra dos dereitos humanos. En serio? Sí. Se tes nenos, ao mellor xa din, non estou interesado en como alugues alugacho a ti. Bueno, eso poden facer, claro que siempre. Claro. Pues no. Claro, nunca che van a decir que por ter un animal. Pero se ti estás nun piso e logo queres adoptar unha mascota, non tes problema. Sí. Bueno, sí, Bueno, claro. son que ocupa, así que da igual. Que Eu tiña e metín este ano, no, en novembro metín outro. Porque tampouco preguntín, pero xa que tes un da igual dous, ou cinco. Iso que pensei eu, dixen, necesita compaña para cando eu non estou. E é o mellor que puiden facer na miña vida. Tería tamén toda a casa ateigada de animaliños, pero a ver, vives ca propietaria. O ente da propietaria. Para propietaria. Encántame esa palabra. Creo que quedou claro que aquí as tres persoas que estamos na mesa temos bichos na casa. Iso é importante. Ti tes? 2 cans. Meu e Milo. Maravillosos. E pequechos, grandes? Son de caza os dous, pequechos así, fox terrier. E creo que son das que pensa, como sempre tiven animaliños así desde moi cativa, non son capaz de vivir sen can. Tiven gato tamén, encántanme. Toda a bichería me encanta. Que cada animal ten a súa personalidade. Por iso eu quero preguntarvos, o teu can que personalidade ten? Que pregunta máis profunda. Pois eu creo que é como a min. Iso que quere dicir? Cállese, señora. Hai risas enlatadas de fondo. Temos público hoxe. Describe. A ver, é moi bonachón. É moi bueniño. Estás dándote moitos méritos a ti, can. É parvo. É moi parvo tamén. Ten algunha teima? Fai morde algo? Fai pis en casa? No, é moi dependente. Eso tamén emocional. Dependente emocional. Sí. Gustan os mismos. Moi bonito. E ti? Pois eu levo un mes cunha gata. Se parece... Que tal a experiencia? Ben, pirillando ben, pero levo uns días que non para de corretear e así, lle digo unha pelota de aluminio para que dera volta, para que xogara así, pero sempre mete debaixo do sofá e está pum erre con que lle levante o sofá. É pequena? Ten un ano. Entón anda por aí bonito correteando. Que é verdade que o das idades felinas me parece É unha fumada guai. É unha pajarada grande, porque o primeiro ano son como ata os 12, 15, o segundo son ata os 20, 24, e logo dos cans. Pero despois de 4 en 4. É como un lore moi raro, en plan, o seu tempo están atemporales co ser humano, entón ao final a unidade do tempo como ademais, estándar de tiempo. Pero duran máis, moito máis. Sí, 20 anos ou así. Sí. Pero hasta os 2 anos creo que están loquísimos, Claro, así por eso. Prepara o sofá. É que están na pubertad plenamente. O sea, para a semana creo que queres ir por la noite cas amigas. Entón, estás castrado ou sen castrar? Castrada. Menos mal. Que estea tan olporizada, non? Pois non sei, será a casa ou porque estou eu nela ou que tamén son outro bicho, entón non sei. Pero xa conviviras con algún gato anteriormente? Sí. Sí. Meu no propio non. E ti desde cando bichos con un gato? No, pero de parellas que tiven tamén tiñan elas. Sí. Vale. E tiven unha tortuga durante 22 anos. 22? En casa. Sí, chamábase Hugo.
Que medo. Ai, ese nome sempre me recorda a Hugo, o irmán dos Simpson que ten Hugo. Encántame ese capítulo. Darte probado a cosernos de nuevo. Que era paranormal. E os teus bichos, como son? Que se che dixo, eu estou namorada dos meus cans. Sempre... Si puidera coller a todos os animais que hai... E secuestralos? Sí, tamén. Pero non creo que sexa necesario, porque hai tantos animaliños que necesitan axuda que... O rollo foi que eu... morreu o meu anterior, eu coñecín ao meu compañeiro actualmente, que nunca na vida tivera animais. Nen a súa familia tampouco. Entón eu son a persoa máis percal do universo, son eu. Coñecín a este rapaz un día e esa semana botou toda na miña casa e dixen, mira que eu non sei vivir sen can, entón xusto me chegas nesta época que me acaba de morrer un, pero xa estou pensando que teño que ter outro. Casualmente, chámame a mellor amiga e dime, mira que teño aquí un percal cun can e non atopo quen o queira, dixenlle, pa min. Claro, pero éramos 6 no piso, porque eu tamén pasei esa etapa de convivir con outra xente. Bueno, ti coñeces a Suso. Suso. Claro. Vale, sí. Pois nos Suso éramos... da novena. Claro, o da novena. Hostia, claro, eu vivía con eles, sempre vivín con eles, e éramos 6. Vivía de 6. Claro. Ai, Jesús. Eles seixen no mesmo piso. Eu dixen, creo que é hora de emanciparme de vos, porque xa vivira con eles con 16 anos. Vale. Entón metín un can. Éramos 6 e metín un can. É todo maravilloso. E este rapaz é curioso porque nunca tivera can e díxome, convídote a que veñas á miña casa, coñezas os meus pais. Digo, vale, pero eu non vou sen can. E como que a nai era a mítica nai que non lle gustaban os cans. Mentira, namorouse de meu. Entón eu este ano pasado cumplía 30 anos e dixen, creo que me merezo ter outro regalo e adoptar outro can. Adoptei a Milo, que este can de un ano que adopteino en Almería, Miau Almería, porque poñía, sabes a mítica en Instagram que estás pasando, urxente, e digo, non pode ser tan urxente, porque... e dixenlle, mira, isto está me chamando a min. Efectivamente, había que cubrir unha movida, porque eu tive moitos cans, como che dixen, e dame o pelo, ás veces podeme producir alerxia, pero iso non me impide que eu teña cans. Vale. E os terrier, tipo fox terrier e os cans de caza co pelo duro non botan. Xa non desprenden moito. Efectivamente, e como me namorei de meu e vin este polo online, dixen, pois voulles escribir, e dixen, creo que é o can que merece vivir aquí. Collín 2 cans traumados, entón, pois estou... Meu xa está recuperado, pero Milo é deses cans que se mexan porque ten medo, etc. Necesitas como un proceso, non? Entón fago de parapsicóloga tamén un pouco con esos animais. E que eu falo con eles, a peña debe de flipar. Polo campus, cando vexades unha rapaza así con 2 animales, tipo... Falando. Outfit junkie, son eu. Pero que vou falando con eles, sí. Que guai. Está guai iso de adoptar. Eu antes dicía de secuestrar porque todas as persoas que teñen gatos secuestranos, literal. É Eu dicir, non, de algún sitio secuestraron esa gata. Non é secuestra, de que o mellor atopan por aí pola rúa porque pariu a nai e colleron así sen avisar a nada. Claro, eso é como... Entón, bueno, secuestro, sí, vale. É como a consideralo tía así. que ve un gato andando por aí e que se necesita fogar, por non levar. E o mellor ese gato ten a súa casa, ten a súa familia, é dicir, non necesitan fogar, pero secuéstralo. Sí. Bueno, en gato que tamén teño unha gata. Ai, encántame. Ahora, sí. E conviven, o can e o gato. Ahora están separadas. Oh, que A ver, drama. porque está separada, pero sí. Malla un pouco ela nel, pero... É que podes facer unha película. Eu prefiro moitas veces mirar para os meus bichos que estar mirando a tele, A min está me pasando, Verdad? É que é unha movida. Se meten dentro dunha caixa en plan de... Pero ese é o gato. Por que está aí? Sí. Ese é o gato. Se fora un can, eu creo que sudarías un pouco deles. Máis que dun gato. Pero o teu can non é mimoso. Non é moi mimoso. Non gato? pide... No, o teu can, dixeches que era moi dependiente. Sí, E demasiado. cando te vas da casa, dixe algo. No. Mal, claro, Joder, non se tío, pode ¿de qué dicir vas? nada, no, Claro, sí, non sei, certo, Carlos, certo. por favor. No, porque No, é peor. verdad, é peor. É que Sí, eu aprendi hai pouco, fais tío. emocións. E cando ves, tampouco hai que excitalos. Efectivamente. É dicir, vas a túa ao rollo e depois cando xa está calmado, Sí. hola, bonito. Ai. Falas nese ton? Sí. Encántame. Eu tamén. Teño que decir que ahora mismo está nunha gardería. Oh! Verdad, señora directora. Está temporalmente
nun sitio máis grande. Lo está ben, bueno. Sí. É que levo unhas semanas moi difíciles. Pero sí. Aparte, jolín, os cans necesitan a tope de botar todo fora. Se escuítanse rumores por aí. Para rumores. Para rumores. Iso, adoptados, o meu... A favor, en contra, que tamén. en plan de debate. Credes que deberemos sacrificar máis animales? No, pero a tope co refuxios eses jolín, a xente que de repente pesa aí un... Sabes, a Sí, mí pásame co refuxio de Bando ou co Claro. asociación esta, que non me acordo dos michiños, ¿no? Aveiro. Claro, a mí me aparecen máis michos, digo, ai, pobriños. Eu levaría todos. Claro, e son Todos. moitas veces super bonitos. E unha curiosidade que flipei é que os gatos negros poderos adoptar durante todo o ano menos en outubro. Claro, obviamente. Eu hasta que me explicaron que dei Non sabía pouco eso. roto. Sí. Por qué? Porque polo rollo dos defuntos, do terror e toda esa movida é cando máis se adoptan e normalmente despois acaban na rúa. Ah, por modita. Sí, Guau. para facer a foto. Mima. A ver, se hai moda dos Terian, hai moda de todo. Xa, pero Desgraciadamente. mima. Abrimos o tema dos Non, grazas. Outra vez, no. Non que poñer outra vez esas orejitas. É que a xente non o sabe, pero antes de empezar o En el programa, pasado. no programa estábamos aquí falando ampliamente sobre pues, o mundo Terian e como xa ampliou e agora hai veterinarios dos Terians e cosas así. Boa, pouco se fala dos veterinarios que caros son, Seguridade social para animais, por favor. Sí, Moito, como se che poña mal Pois un xa non temos animal. pa nós como para pedir pa animais. Animais. Está difícil, Imagina. Pero carísimo. O meu tirouseme dun cuarto e foron 2.000 euros. Sí, porque é cazador. Entón, veu un paxaro e eu non estaba na casa e guindouse. En serio? Pola fiestra, sí. E claro, era das primeiras veces que estaba ali na aldea coa nai do meu compa e cando cheguín ali estaba rodeado de vellas. E claro, dixen, mantén a calma, esta señora nunca tuvo un animal. Entón, ai, que se tirou eu. Tranquilas, toqueinos un pouco porque se ten sangre en algún orificio, pois sempre... O sangue por algún orificio, mal. Pero o can erguíase e todo o rollo. E o que partiu foi o fémur, entón cortaronlle. 2.000 euros, que dixen... Somente un fémur por un saltar dun cuarto. 2.000... Sí, porque de ferro ese can. Non xa vexo. Sí. Xa? No pasaporte tivo 3-4 donos, foi cazador... Tivo máis vida que a min, oxalá preguntarlle, tío. Cantos anos ten? Cumple 9 este ano. Colleno con 5 anos. E tuvo xa varios donos con 5 anos. Sí, porque iso da caza sabedes que funciona un pouquinho así, claro. Shit. Eu non vou discutir agora sobre ese Sí. mundo, pero É un lobby moi potente. entendo, claro, é un lobby moi potente. Sí, Sí. que nos Claramente sí. cancelan o programa, pero peor que No, fora a ver, coches. eu xe che digo, non vou discutir con un señor que ten 20.000 cans. Sí. Dixenlle, vou levar este. Xa está. Ah, foches a súa casa, collelo xa. Este can pasará xa por moitas pois moitos cazadores e o problema é que ten moito ruido os sons fortes. E obviamente se pegas tiros, amigo, pois o can desaparece. Claro. E pasou no pasaporte vese, no, que ten varios donos e un colega meu pois foi no buscar e xa yo quitoulle e dixolle, mira, que está en moi malas condicións este animal e non se adaptaba, estaba vivindo en palas e non se daba adaptado cos outros cans. E foi cando eu fun buscalo e dixome, mira, ten estas taritas, pois evidentemente tirouse dun cuarto, así que algunha tara así que tiña. Pero moi chungo, eu pensei que morría, porque era moi alto. Xa, Entón, claro. manter a calma para min foi nese momento dicir, mima, que madura eres, Pauliña, tía. Porque, joder, miras para arriba e dis, tío, porque non, Sí. que non morra. 2.000 euros, non sei que máis... Pero faise todo por eles. Sí, a verdade que che doe... É que eu me acordome cando lle caeran os dentes. Oi. Claro, de repente, un día apareceu cun dente así pa fora. ¿Sabes? El pechaba a boca e tiña un dente así pa fora. E eu era como, hostia. E Creo isto, que estaba claro, columpiando así, No, bailando. o Que rollo... pasou? No, que xogábamos a corda, o mítico deste de morder, da sí. corda. Tiráballe. E claro, eu de repente dixo, mima, rompinlle os dentes, aquellos do Pucha, sí. sitio. E claro, eu quería sabes, como... Meterte fora. No, dicir, a ver que che pasa, bonito. E claro, non me deixaba. E xurche que eu eran ao mellor, non sei, as 11 da noite, e quería marchar con el para o veterinario. Como dono primerizo. Dicía, mima, rompinlle os dentes ao can, estáse queixando. Pero movíase.
non nos deixaba tocarlle. E despois desapareciulle e xa apareceu ali tirado. E era, o problema. era un dente de leite. Uf. E que estaba salindo outra, por eso botara para pero que eu, Xa. en serio, puxime nerviosísimo. Drama. Home, normal. Pero fatal, E despois a Michiña, que está, bueno, a historia da Micha é bastante paranormal, especial. Estábamos facendo o Camiño de Santiago. Estábamos parando Pilgrim. Sí, Pilgrim de verdad. Pues sí, moi orgulloso. Estábamos facendo o Camiño de Santiago e paramos na etapa do Camiño de Ferrol, na etapa de Bruma. Estábamos ali, pues nada, o mítico descansando e buscando un bocata, porque claro, é unha aldea de 4 casas, a ver onde vas, non? Estábamos por ali paseando e de repente estábamos diante dunha capela descansando. Secuestraches un gato. No. Había un conta, gato ali, conta. ai, bonito, non sei que tal. E unhas señoras dixéronos, andan por ali uns gatos, hai un gato morto tirado diante da capela. E nos volvemos, rollo, vamoslle apartalo dai, sabes, rollo, pobre Michiño. E claro, non se vía, porque eu xuro, estábamos ali sentados. O pisaches. Non se vía, Ai, Dios. rollo, entre que eu xa non veixo, porque son miope, e que era igual que a pedra, achiqueime, estaba ali, pero era máis pequeno que este móvil. Sabes, era así. E claro, eu collí un cartón mítico de, bueno, vamos a quitarte de aquí para enterrar, e de repente movi unha pata, Oh, e eu dixe, mierda. tocoume. E quedou. Escolleuche. Sí, e foi místico, totalmente. Sí, sí. E o heavy, e isto viña o rollo, é que tiña un dos ollos, en plan, todo isto cheo de pusas, sabes, en plan, Sí. tiña os ollos pechados. Gore. E pois, sí. A cousa máis dura foi leválo ao día seguinte, bueno, ao día seguinte non, aos 2 días, non? Porque ao día seguinte. De canto vale? estamos falando? De canto estamos falando? Como? Canto che cobraron? Pois xa nin me acordo, mira. Non me doiu eso. Pero a mí o que me doiu, e non fun capaz de eu estar ali, era que cando lle quitaron o pus, claro, había que aguantar da Michiña ali, e o Xa. veterinario. Eu sabes? nunca estou. Non. Eu sentía berrar, marcho. Eu enténdote, Quedou antí ali. enténdote, non, eu nunca Eu estou. marchei. Buah. Marchei, dixen, no. Eu nunca estou. Non, esas E cousas. dixéronnos, bueno, ten un nome. E nos, sí, temos un nome pensado. E digo o veterinario, recomendo vos pirata, porque vai quedar sin ollo. E eu, Buah. que dices? Sabes, en plan, Vais a chamar bruma. E chamouse Bruma. E dixemos, nunca máis este, que nos tratou super ben o señor, pero mira, decir, vai a estar chosca, que ao final non está chosca, ten os dous ollos moi bonitos. Pero será cabrón, pirata, sabes? Me que se chama pirata e ten os dous ollos tamén. Pode ser Lila, de Futurama. Tamén. Lila, sí, Li. Mai Wazowski. O Mike Wazowski. Pero sí, foi duro, ao final síntelo aí. E le bache dela con la... Seguiches con camiño. veu... Eu estaba marcado en plan, este levaron aí en plan. Metémola entre os bocadillos e os calcetíns. No, viñeron a recollela. Lle poñían sello, era tamén. Expresamente. Isto podería contar como milagro do apóstolo, É que é un mística esa gata. Mala tamén, pero... é o demo, pero... pero sí, apareceu ali morta, sí. E dicíanos o veterinario que posiblemente fose que a nai, ao detectar que tiña o ollo mal... Cómena. Sí, apartouna. Botouna do... Excluína. Bueno, sí, porque dixo, esta non está ben, xa non a vou a alimentar. É curioso, son máis listos que non. Sí, é duro, Selección natural. Sí. Pero, sí, non sei se vos pasou de vos tamén cousas dese estilo, así que digas, unidos polo destino. Así a topar, no, que o caso que tivemos da gata fun ca miña parella. Chegamos ali, ela nunca tivo gatos, nin mascotas, ni nada. Entón, ela xa era en plan unha criatura pequena, era como moi... non sei se vou ser capaz de que non me faga caso, ni nada. Entón, esta outra foi en plan, se acercaba, collímola así no brazo, vai ser esta, e así. Pero había máis gatos. Sí, Uf, claro, foi no son refuxio. capaz de facer eso. Foi en bando. Prefiero que digan, esta pa ti. Eu No, se que vexo- tamén viramos unha, pero tamén estaba canai. Era en plan de o Paco ou individual. Entón, No, decir, no, búa, pero de separado. Eu penso cero a niso dous. tamén, no que estabas dicindo de nunca tivo gatos, Somos, non sei vos, por exemplo, eu non teño fillos, pero que din, claro, que ahora tendes os cans como se foran fillos. E eu penso nas nosas nais,
Nas nosas nais na miña aboa, que sabes, tiñan 4, tiñan 5, tiñan 2, tiñan 3, traballaban, sacabannos adiante. Falas dos fillos, non dos can. Claro, é que agora penso eu e digo, eu non me daba pasta para sacar adiante Para xestionar todo eso. a fillos e cans, tío. Non son capaz. Prefiro Nin os pasta, cans, nin paciencia. sabes? Non, imposible, imposible. Pero antes era máis fácil. Por exemplo, antes ataban ton cesto e deixaban tatado ali na leira. Isto é verídico, así fixeroncho. Ataban un cesto e marchaban a traballar. A ver. E claro, hai ahora unha tas un lixeira neno... liña do que separa o maltrato infantil, do que no, pero, a ver, éramos ceibos, seguro estaba a ceiba por aí, non pasaba nada, Ti de onde és? Eu de Cambados, concretamente dunha aldeiña pequena, aí da Modia. Bueno, eso é Non Pontevedra. lle escoitaches o in. Sí que yo escoitei. É verdade, moi da túa zona, Sí, Chijín, Rubín, Sí. Filipín, todo iso. Moi sí. concreto, ademais, non se estende para o resto da Sí, comarca. pero pasei polo grau e quitaronme todo iso, tío. O sea, non me quitaron, ás veces teño interferencias, Sí. pero agora como estou preparándome para ser profesora intento falar galego normativo. E non me gusta, pero teño que intentalo, senón... Esa, que che iba a dicir? Esa zona non é Costa da Morte, non é zona Costa da Morte. É digo, Salnés. É Salnés. Cambados, Salnés. Cambados, sí. Vale. O sea, xesto unha aldeiña que se chama Modia, que é unha recta, que para min era unha recta enorme, ora, claro, vexo aí é pequeniña, dúas perruquerías e un parque e era suficiente. O importante é que non é pesca. Eso é o importante. É onde quería eu chegar. Vale. É que sendo de Santa Coma os pescos... Mal, fight. Vale, Claro. vale. Sí, Hai sí, beef. sí, sí. Sí, hai beef del bueno. Sí. A ver, nós temos a festa do Albariño, non podemos levarnos mal con ninguén. No. Eso é verdad. Sí. A ver, nomeamos Cabaleiro a Fraga, Feijó, Gwendel Paltrow... Entre Gwendel Paltrow? Claro que era entre todas esas... Sí. Ojo, Sí, cuidado. é que É unha cousa moi extraña, ainda hoxe non a entendo. Que Cambados é un sitio peculiar, teño que Sí, dicir. É moi que peculiar. estou pensando en cosas de Cambados, só me veñen titulares da galega moi Claro, chungos. claro, obviamente. Digo, mi má. Hai unha serie, todo, que se está baseada en Cambados. Que serie. A ver. Home. Tamén un libro. Tamén un libro, claro, joder. O sitio Sitio miña. Miñanco, preso Eu político. pensei que falabades de Rías Baixas. Eu tamén. Eu estaba pensando en libro de familia. Se imagina. Somos famosos por esas cousas. Hostia, é verdad que comprara o equipo de fútbol de Cambados. Forever. Que subir a segunda Moi vez. fan, moi fan. É verdad. Moi fan. Hostia, tío, que Moi forte. fan de toda esa lenda, sí. Eso sí que é bichería tamén. Bueno, falamos moito de cans e de gatos, pero tamén hai outros bichos. Ti falabas dunha tartaruga. Sí. Non sei se tuvestes outro tipo de bichería. Creo que Eu a mí se sabes espalle que- dicindo que durou 12 anos como 20, alimento. 21. 21. Sí. 21. Tortuga de río que creceu así, en plan, é como... O micro. Sí. A ver. Bueno, a espuma. A de non todo Darwin micro. durou 100 e pico. A mellor todo morreu nova. Xa, a verdad, non sei cantos anos Claro. tiña. A mí parece moitísimo 21 anos. O sea, Sí. sei que duran, Que se ve polo número de... pero era das verdes que compras na Desen tenda. os números da batería. No, no. Que o fixo así como da batería estás ya No, acabando. tontolaba, cuncha, que se ven todos os puntos, é como das árboles, Sí. que ten uns puntos que ten polos anos Que que ten, dis? que sí. En serio? Viña así, se calculan así. Hola. Pero é das No. que compras. Sí, home, non Das verdes non, esas? non son alquimista para crealas, sabes? No, No, pero digo, es igual roubalas. atopaches ou así. No río. No, penso que compraron así, porque teríamos miña irmá e eu teríamos 5 anos ou así. Alima, 21 anos. Sí, hombre. E daba a volta e la só, capatita. É, Collía e facía, é mentira, porque Que no, dillo Carmela, te lo juro. Eu fun a túa casa con 20 anos, esa... Estaba no salón. Ah, sí? Sí. Ah, pues nunca me presentaches a Hugo. Home, veis todos aí de repente como vikingos, aí, Queremos comer. tortuga. Unas partidas y luego lo pero tortuga. É como se vira ahora mismo eses... Ese momento. E é verdad que cheiran moito. Cheiran? Sí. A ver, a cuncha había que... Tampouco hai que cepillala moito, pero cada varios meses, unha vez cada 6 meses. Porque ou estaba en así. auga. Claro. Que? No, que non requiren moita atención tampouco, oye. No, me refiero, limpala, me refiero que Sí. sí. Cada auga, pero porque tampouco raspala moito non porque ten que facer coraza. Ostras, que forte. Sí. Ahora tamén está de Pero modita. na materia dábamos unha pedra pómez. Que houve un ano que fixo unha historia basándome nela, que houve un romance que tivo, Cua pedra pome. porque tiña forma de tortuga. Oh,
E quedou tristísima, eso foi horrible. Estivo como semanas que parecía que estaba de depresión. En serio? Sí. Que se desfacía esa pedra na auga. Claro, entón Buah. lentamente se vai desaparecendo. É moi dramático. Eu lle fixera iso. un libro de ilustración cando fixe un FP. Que era en plan de fotografía e fotomontaje, e fixe contando esta historia. Oh. Que chulo. E logo a recompensa, non me acordo como acababa a historia, teño que buscalo, Pero era en plan de marchou, pero hai que seguir coa vida. E ser feliz. Traumatizache la tortuga. Pobriña. Non pensamos que fora, Bueno, así pobriña. pensamos en plan de, un pouco de compañía. Xa. Porque antes tivemos dúas tortugas. Non o quería contar porque nos mellor me veñen aquí a matar, pero vai ser mellor que conte para liberarme. Pois claro, mi irmá e a mí nos gustaba facer carreiras. Oh, Entón, no. empurrando, pues, Matáchela. pensamos que sí. Eso nos contou. Esas nosa cousas nai. pasan moito. A mí me morriu de vello. Os dúas. Pero eran así, como que bellos son así. Pero era para xogar así como foran chapas de fútbol. Así, ta. Oh, no. A ver, non sei, na miña aldea tamén se lle metían creo que aprendimos con Sí, eso. sí. pitillos aos Aos Eu non sapos. fuma- Aos aos sapos. Ah, Eu un nunca pouco. tal fixen, pero sí que se facía. E un do instituto que metía con papel de aluminio, facía do Ves, papo cousas da así, auga, así, extrañas, carbonatada. sí, En éramos serio? moi Sí, sí, gore. sí, Que mi madre. Éramos gore, non Agora sei. curran un gasolinero, chaval, pero bueno. Sabía facer esas cousas. E Sabía de nós temos explosivos e fillos traballo. cans, sabes? Nós temos fillos cans, fillos gatos. E vou decir que en Cataluña hai 30 anos, bueno, 20 e pico. Xusto hoxe. Sí, Fai no, 30 porque anos. era xente da nosa xeración. Pois erase de moda ter galiñas nos pisos. Galos, concretamente, porque che tocaban nas tómbolas. Ah. E Tío, eran... pero son asquerosas, O sea, Claro. encántanme. Que Pero fai? tiven un pato e metino nun baño. Iso de ver Friends. E as 10 generou- horas, tío. Buah. Pero era unha casa. Da igual. Eu metín un pato na casa, ninguén sabía que eu metera un pato. Dixen, onde podo guardar o pato? Pois a miña casa era un bar. Eu xa nacen cando o bar se pechara. Entón, entras na casa e hai unha barra dun bar e atrás están os baños. Dixen, vou na aguachar aquí. E metino nese baño e de repente escoito a miña agua. Claro, non é exagerado, Todas as paredes cheas de merda porque o pato debeu de facer todo e quen vai limpar isto ahora? Pero modo aspersor, cacaca. Modo aspersor moi heavy. Nunca vin un baño tan cheo de merda escapín da casa para non ter que limpalo, sabes? Imagino tatuaba, recemos un rosario, ruega por nosotros. Sabes o que fixo? Meteu no giso. Ah. E comínme ese pato, chorei moito porque non sabía que era giso de pato. Tenacitas. Peter lo habría querido así. Eso fixeron moita xente. Sí, miro pa ti. Tú, Ana, está che dicindo que non? Tiñamos dous parrulos. No, levámonos ao auditorio. O auditorio. A mí tamén me dixían esas cosas. El cielo de los patos. Paula, É verdad. onde queda o auditorio? Se teño 10 anos. Foron para o auditorio? Non é verdad. Non Aquí Eu hai creo, debate. Eu creo. Deixamos vos a solas para falar desto. Non acabaron no auditorio. Eu creo. Eses pobres parrulos comémolos un día. E máis, depois hubo outro que creo que foi meu pai, fixeron así como un burato ao lado do jaliñeiro, como entrou un raposo, casualmente matou solo o pato. O parrulo. Ah, era selecto. O raposo era selecto. As galiñas e o jalo non. Nunca vas a ver a verdade, sábelo, non? Xa. Hai moitos anos. Claro, non te acordas, pero eu acórdame ben. Era un Cantos trauma misterios, infantil. por Dios. Sí, a min tamén me pasaron cousas desas. Pobriños. Pero os demais cómeno. Pois sí, tedes máis traumas que irades compartir? Eu quería comentar con isto de falar dos patos, que seguramente sería por culpa de Friends ou de modas que houbo así. A época que houbo dos cerdos vietnamitas aquí. Que había un Aquí. en Belvís, Había enorme. varios. O sea, dis? claro, é que houbo como moda de que empezara a haber porcos vietnamitas aquí. Pero claro, empezaron a mezclarse con xabarís. Entón era o resultado de porco vietnamita mezclado con xabarí agresivos. O Entón, porcoril. Porcoril. Sí. E menos mal que non se expandiu máis esa movida. Que sepamos. Non debe Ou eu, estar polo bo, menos. porque non o cazan. Pero- Se estuvera bo, cazábano seguro. Xa metían aí a Os core, cazadores a cazan coren. todo. Todo que poidan cazar, cazan. Dalles igual. Sí. Os cazadores son desa... Pero non, Xa, non- mataban Dese xénero. o porcoril. No, que van matar. Pero é certo que en Belvís pasaba un señor Que di? paseando o porco E vietnamita que con tiña lo de correa. casa. Que sí, a lo da miña casa tamén, Pero era, Como a era moda dos- verdade que medraba ou non medraba, porque eu creo que medran como un porco. Non tanto. O sea, como moi chiquitines. Sí. Lo crecían, pero non tanto. Creo. Tanto ou tan grande. Eu creo que era un mito que non medraban, porque eu vin fotos e eran Desaparecían. porcos grandes.
Pois, Con Porcus. moito pelo. pois a xente que o escolleu, que os acolleu, non sei con que finalidade, porque logo mellor se pensaba un quintal e logo baixalo por as escaleiras, era un cristo. Eu sabes o que quero? Unha alpaca. Non sei se sabedes, na estrada hai unha granxa de alpacas. Hai en Cantabria un refugio de alpacas tamén. Pero aquí na Pero para estrada. adoptar unha. E sabes O que sea, para comen? padrinar. Eucalipto, tío. Que dis? Eucalipto. É que eu forraría tanta... O sea, que das de comer por paso ao monte? A ver, dame igual que sexa de alguén. Coño un pouco de eucalipto e comen. Que mellor para Galiza que ter alpacas, tío. En Pois serio? sí. Sí, sí. Hai na estrada hai unha granxa, teño ganas de ir. Pero como é unha alpaca? Como unha... Unha llama. Pero boiña. No, Pero non son das que escupen. Non, esa llama. Ah, sí. son tan bonitos. A de Cuzco el emperador... Iso é locura. Eso non sei que era. Que era? Era unha llama. Unha llama. Porque Que en galego cuspía. é chama. Dixo aí. Bueno, ca filóloga. Non sei. Eso xa non son... La policía de la lengua. Non son así. Estou aprendendo como aprendemos todas. Así por última, a vos sobreviviu-vos algunha vez un peixe da tómbola máis de 2 días? Sí. Sí. E tive un que morreu e sobreviviu. Ai, non, porque contéis a historia. Eu Jesus do... Eu sobreviví Vale. O sea, sobreviví. 2012-13 en Ferrol. Remontémonos. Meu compañero de piso. La nave del misterio. A Meu ver. compañero de piso. Foi unha historia máis rara, teño que volver a confirmala con el porque foi. Tamén dixo da feria, tiña dos peces rojos naranjas destes. Sí. E de repente tiñamos a pecera en medio da noite, mítico a esfera. E de repente caeu a pecera e desapareceu un peixe. Entón, Ah, pero había máis. eran dous. Ah, vale, vale. Pero desapareceu un. E dixemos, buah, este se lo comió. En plan, de que carallo pasou? Nada, como escoitamos o boom así de repente, recuperamos outro peixe e sobreviviu. Vale, pasaron uns días e atopamos o peixe ao lado do armario, nunha rendija ao lado co televisor e dixemos, mira, poñemos en auga a ver se sobrevive. Que dis? Sobrevivió. Creo, Chu. Estuvo varios días fora da auga. Que sí, 2 ou 3. Ti estás... Que no, te lo Ti juro. estás me contando unha Fala con Martín, te lo juro, que foi así esa movida. Foi aprender a quedar como un plan. E canto viviu despois? Ah, eso xa non sei, pero... Porque creo que xa non Son, xa acabara son o curso. durísimos ese. Creo que xa eu acabara o tiven- curso, non sei, eu duraría uns meses máis, ou así, pero no momento Pero foi plan. colleches e metéchelo e reviviu ou tardou? Tardou. Ah. Home, claro. Sí, creo, Chu, creo. Que Chu. sí, que sí. Creo, É Chu. dicir, que estuvo agonizando todos esos días aí o pobre. Home, non sei se estaba saltando así, No, home, no, pero non tiña mellor unha aí- cama aí. A ver, sufriu. Hostia. Chu que sufriu algo. É como se ti te meten debaixo da auga. Bueno, estaba quentiño, sabes, que creo que era invierno, sabes? Hai que se hace sangre fría. Eso dixo a merluza no forno. Sabes, non sei, nos tiñamos aí xogando o Pro Evolution Soccer e... Pobres No momento. peixes, en serio. Menos mal, a lei pan esta un de día. benestar Pobres animal... peixes estaban mellor na tómbola. No, no. Non creo que este No. na bolsa. En ningún deses sitios, lei animal, grazas por chegar. Xa. E ti dicías que che viviu moito. A min viviume moito e revivino. Porque tamén Outra pasou, aí, veña, claro, aquí por tío. E por eso sei, resurrección. por eso creo. Miña nai tiña unha cadela que se chamaba Lisi María, moi de telenovela porque lle encanta. Ah, non vende Lizzie McGuire. No, Lisi, no, Ah, no. vale. Eu era máis de Lisi McGuire, miña Por nai eso, de por eso. Lisi María, non? Vale, Esa vale. cadela era entre o demo e non demo, non sei. Soltou xa co fuciño, eu tiña unha, non sei se sabedes o paxaro este que ten unha cresta, que é unha ninfa. Que ten cresta amarela. Eu sei unha bubela, pero... Sí. Non, era como máis doméstico, deste que vas Ah, buscar. unha cotorra. Un pouco de Sí, ese pero rollo. máis barata. Vale. Sí. Vale. Entón andaba co paxariño e tal e metía na xaula e a Lisi esta co fusiño abriulle e ala foi o paxaro. Entón tiven a Cayetano 1 e Cayetano 2 comeuno. Entón tiña o meu peixiño que levaba, xurocho, nunca pensei que un peixiño laranxa poidera durar tanto. 6 anos. E un día chego e pasa iso. Estaba a peceira no chan, toda a auga polo chan, e digo, que pasou aquí? Xuroxe que a escena foi Lisi! E vexo a co rabiño do peixe así, abrinlle a boca. Que va... Sí, e fun á villa, metino así e dixen, a ver se son capaz. E fixen así, e fixen así, e de repente empezou a mover a cola e dixen, pa dentro. E revivín o peixe, tío. E outros 4 ano máis, 10 anos durou ese peixe. Wow. Era E de comeuse tómbola. a outro que meter ali. Si, era de tómbola.
En serio? E un día quixenlle comprar un amigo e comeu no sí. Dixe, mellor solitario. E comí uno. Sí. É que non entendo Pero esas era moi movidas pequeniño de- o outro. Era laranxa contra laranxa. O máis barato. Hostia, É que como eu se non chamaba o Pokémon ese? Que tamén era de Charmander. tómbola. No, Que era da támbola. Magikarp. Magikarp, era Ah, un vale. Magikarp. Pois sí. Ai. Perdón. No, Que é un Magikarp? É o O Pokémon. Que En evoluciona plan que se Gyarados, conver- sí, que ten claro. un ataque salpicadura este. Clo, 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 clo. Non che sona? Ti eres de Primera Pokémon? generación. Eu son de Pokémon. E de Ah, pues Digimon. Claro, pero dos Bueno, primeiros. hai que decidir, Dos eh? primeiros, sí, cando che... Como está escrito? É que estou non escribindo mal. Non me Magikarp. sube. Tipo vale, me... ese. Sí. Que se Ese, ese. convierte Ah, en non me este. molaba nada ese Pokémon, Era É que tontísimo, É pero... como Metapod, ou seja... Exacto. Era tonto, sí. Era tontísimo, pero ollo, Ollo, que Digivolución. Claro, Sí, a é certo. cuestión É Que certo, é miren certo. no que se pode convertir. O que tardaba en... Que xa nos pasamos, verdad? Canto fai? 10 minutos, o mellor. Non pasa nada. Van 35 en total. Veña, Bueno, va, todos En xa que polos momento nosos yo iba a preguntar, animaliños. pero non se ve como facer en plan golpecitos a esquinoboli ou algo así, en plan de, oi, pois iches agora ou non? No, así que apuxen, sei que Pero me foi saltou a amenísimo, alarma. da igual, Sí, foi é que nos precioso. estuvemos vindo Foi arriba e encantador. dixen... Claro, joder. Todo guai, a Por verdad. eso. Pois, Jolín, moitas grazas por compartir as vosas Nada. experiencias animais. Pero sigo coa dúda en plan dos peixes de que se coman entre eles en plan así. Va, todos se come entre eles. Hasta nós. É como tirar... Toco tema. É así como- Toco tema. Vamos a falar do caso Outro día. Einstein. Cando facemos un especial que de... Outro día, por favor, sí. Outro día no programa estuve falando dos Terians é como a ultradereita para ocultar o caso estes sacan o tema Terian. Obvio. E claro, sin querer chamellos caso Einstein. Non é ese señor de bigote tan amable e alemán. Non sei se amable. Non o sei. Por iso. Teña pinta de mal tío, que creo que Sí. había declaracións que a muller lle... Sí, creo que sí. Buena muller, Por iso que non lle mandaba en plan de- Ti non cuspas, por Estaban favor. Ti estás ao meu servicio porque son un genio, teño que pensar Sí. para solucionar el Bueno, mundo. Eso din. Conspiranoia sería un bo tema tamén, Creo que varios programas Sí. xa van. Ai, Oh, Pero espera. podemos fazer outro máis, que este Vale. dase esta temporada está sendo moi conspiranoica, teño Vale, que dicir. perfecto. No, me está o mundo por aí. Non lo Estamos poñen co en bandeja. preparacionismo, UFO porno tamén. Sí. Pois Ui, como moitas grazas Xubi, moitas grazas Paula. Moitísimas Nada. grazas. Moitas grazas Vos. Martín, público. Moitas grazas por asistir hoxe e moitas grazas a todas e a todos vos por vernos outra semana máis. Así que nada, sede moi felices. Adoptad animaliños. Yeah!